Creo que iso é o máis importante, que esteades orgullosos do que facedes, que o fagades ben, e que ese orgullo que sentides, que vos transmiten pois nos centros, nos institutos, o profesorado, os tutores, pois vos sea unha guía para a vida de mañá. Nos institutos, nas escuelas, só hai unha misión, ou hai unha misión fundamental, que é formar os mozos e as mozas de hoxe para o día de mañá. Darvos oportunidades e que podades desenvolvervos nunha actividade empresarial, nunha actividade laboral, nunha actividade profesional do mellor xeito posible, con competencias, destrezas, habilidades, e podades desenvolver pois unha vida profesional o máis plena posible. Pero sempre falo que unha das claves da formación profesional, do enorme auxe que nos últimos anos, na última década, ten tido a formación profesional, o prestixio, ninguén o discute, é fundamentalmente en base ou gracias a dous parámetros. Por unha, a utilidade, a sociedade, os empresarios, os gestores productivos, saben que o que fan estes señores nos centros educativos, o que aprendedes vós, é útil para que as economías, para que as empresas poidan ter profesionales cualificados e con capacidade de mellorar todos os procesos productivos e que sexan competitivos nunha economía cada vez máis aberta, cada vez máis complexa. A FP é útil, sen dúbida, para formar profesionais con capacidades para poder desenvolverse nos sectores productivos do presente e do futuro. E a outra baza é a confianza. Moitos de vós mo tedes escoitado moitas veces. Unha das claves básicas foi a confianza que a sociedade ten cara a formación profesional, que os alumnos tedes, que as familias teñen cara a formación profesional, pero que saben que é unha porta, quizás a mellor porta para insertarse no mundo laboral, para ter unha profesión no mundo laboral, pero saben tamén, esa confianza tamén está nas empresas, que saben que un alumno ou unha alumna de formación profesional é, sen dúbida, unha persona que vai engadir valor en calquera empresa, en calquer sector productivo. De ser conscientes de que estades en un proceso formativo que vai ser clave na vosa vida. A formación profesional forma, nunca mellor dito, profesionades, valga a redundancia, para o futuro. E todos os aprendizaxes que fagades, tanto na perspectiva técnica como noutras perspectivas, competir é sano, se non somos egoístas. Colaborar é tremendamente sano. Ser conscientes de que vades ir a unha competición representando a Galicia é tremendamente sano. Algúns volveredes con outra medalla, outros non, pero a experiencia que vades a ter é tremendamente importante.